Acompañada pola presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, o alcalde Santiago Freire e o patrón maior Santiago Cruz, entre outras autoridades, a titular de Mar quixo hoxe visitar o porto de Testal, coincidindo precisamente co inicio das obras de mellora que se van a acometer neste peirao. A actuación, que conta cun investimento duns 350.000 euros, permitirá mellorar as condicións de atraque para unhas 260 embarcacións. Pois eu creo que era xa necesario acometer esta obra de modernización de todos os pantaláns de o Testal. Vai haber unha plaza para máis de 260 embarcacións. Se disporán das millores tecnoloxías que hai nestes momentos no mercado, unha nova madeira que permita unha durabilidade maior dos pantaláns e dos fingers. Se poñerán tamén uns sistemas de seguridade para as embarcacións, de tal maneira que o acceso aos pantaláns solo poida ser por parte dos profesionais a través dunha aplicación no teléfono móvil, e se dotarán aos pantaláns tamén de torretas para que teñan luz e auga. Todo isto, pois, eu creo que é un compromiso da sociedade de Galicia, e a Xunta ten que estar con ela para facer cada día máis atractiva a actividade profesional da pesca e do marisqueo. Tanto o alcalde como o patrón maior agradeceron o investimento, que ven a sumarse ás últimas actuacións xa realizadas na lonxa, cun investimento autonómico que superou os 560.000 euros. Pois unha mostra máis do seu compromiso ca cofradía, e con ese magnífico traballo que están facendo dende a cofradía e co respaldo correspondente a hora de atender dende a Consellería as distintas demandas que lle fomos trasladando tanto dende a propia confraría como dende o Concello. Sempre nos axudan, cada vez que vamos a pedir unha cousa, tanto na lonxa como o alcalde, como os pantaláns de Testal e o Freixo, que, bueno, teñen falta de arreglar, non? A madeira sobre todo, e pois a auga e a luz, e no Freixo tamén empezarán un pouquiño máis tarde, e, bueno, agradecer sempre a colaboración da Consellería do Mar, porque sempre que chamamos á porta, pois, nos axudan. As obras teñen un prazo de execución de 5 meses e virán a dar resposta ás necesidades do importante sector profesional deste pósito, no que traballan preto de 1.500 mariscadores.